O BNG tivo coñecemento por varios veciños da intención dunha empresa de telecomunicacións de alugar unha parcela para instalar unha antena de grandes dimensións na zona comprendida entre o Caramecheiro e Insuela. Están seriamente preocupados por esa posible instalación dunha antena de telefonía móvil de grandes dimensións que pode afectarlles á saúde e tamén que pode afectarlles ás súas propiedades. Estamos falando de que hai unha empresa de telefonía móvil que quere instalar esa antena de grandes dimensións pois preto de núcleos habitados. Dende o bloque entendemos que esta instalación pois podría facerse preto da zona da autovía sen ter que molestar aos propios veciños e veciñas dos núcleos habitados que mencionei antes, e ademais botamos en falta pois unha actuación dilixente por parte do goberno local. Se ven, os nacionalistas non se opoñen a estas instalacións, xa que son necesarias para garantir a cobertura en todos os núcleos, entenden que existe espazo suficiente para afastala das zonas poboadas. Nos pensamos que todo o mundo queremos ter cobertura, queremos ter internet, queremos que o móvil teña cobertura, e pensamos que as antenas son necesarias e non nos opoñemos a que se poña. O que pasa é que os veciños están moi preocupados por o lugar onde pode instalarse. Pensan que hai sitios suficientes para que non estén cercanas á casa, non só por problemas de salud, sino tamén por estética. Entón, estamos intentando transmitir a súa preocupación que nos comunicaron. Xa presentaron unha iniciativa no Concello demandando información sobre o proxecto e instando o goberno a actuar para evitar a súa instalación próxima ás vivendas.